Estaba por aquí dando o meu paseo mañanero e encontríme con isto que vos quero enseñar o que é. Seguro que moitas veces vos tendes encontrado así un montón de espuma. Sale de aí, anda, protagonista. Un montón de espuma é xusto onde corre agua. Hai moitísimas plantas que conteñen saponias nas súas raíces, nas súas follas ou nas súas sementes, e cando chove moito e a agua corre así e se vai batendo en sitios como onde hai un baixiño, como hai aquí, que hai como se fora unha pequena cascadiña, fórmase esta espuma. As saponias é un tipo de componente que teñen algunhas plantas que é moi parecido ao efecto que fai o xabón. De feito, hai moitas plantas que se poden usar para facer sabón para lavar a roupa ou para lavarnos nós, que non ten por que ser da planta saponaria, porque hai moitas plantas que conteñen a mesma sustancia que as saponinas, que fan este efecto de espuma ao baterse. Pois igual que fan os sabóns industriales, pero este é natural.